Este é só un exemplo da recuperación do monte en Vilagarcía. As 9 comunidades de montes que hai no concello traballan na súa posta en valor coa fin de evitar os incendios forestais. No último ano actuaron en 55 hectáreas de monte comunal. Ademais de varias plantacións de especies autóctonas como carballos e castiñeiros, tamén se levaron a cabo varias limpezas, podas e desbroces. Hai dúas comunidades de montes que fixeron plantación, porque nas propias bases que non pode sobrepasar o 50% do que é o orzamento para a plantación, e fixéronse plantación de frondosas en Sobrán e plantación de piñeiro tamén autóctono en Trabancabadiña. As actuacións acometéronse a través dunha axuda municipal. Este ano superou os 83.000 euros. Dende o Concello salientan que estes traballos son unha boa ferramenta para evitar os incendios. O propio encargado de emerxencias me ten reconocido que os montes sí que mudaron moito nos últimos anos respecto a cando hai algún episodio de incendios, a hora de actuar, a hora de poder introducirse neles para poder atallar eses lumes, creo que está máis fácil. E máis os propios veciños que algúns hasta se acercan á xunta nosa a comentarnos que, bueno, están máis limpios os montes, estamos poñendo en valor, xente que se anima a andar máis polos montes, todo se genera, ao final isto non deixa de ser unha cadea. Mouriño destaca tamén a coordinación entre os comuneiros e a administración para recuperar os montes. Eu creo que a clave de todo isto é conseguir a implicación dos axentes máis directos, digamos, no que é o cuidado dos montes. É unha preocupación de todos, pero a administración pública máis cercana, como pode ser o Concello, as propias comunidades de montes. Entonces, eu creo que me gustaría poñer en valor hoxe, aquí estamos representando todos, esta coordinación que temos, porque ao final estamos construindo un pouco o entorno dos nosos fillos e netos. O concelleiro, por certo, avanza que nos orzamentos de 2020 contemplarase tamén unha partida para dar continuidade ao proxecto forestal dos comuneiros, algo que eles celebran. Hai moito por onde actuar, por eso estamos aquí dándolle dimensión e proyección de futuro. Se así xa o dixo o concelleiro responsable, pois xa tamén é unha boa noticia. No concello de Vilagarcía hai 1.300 hectáreas de monte comunal.